Las actividades tipo responda a pregunta son aquellas en las que podemos poner un vídeo o una imagen, una pregunta y un botón para que el alumno o alumna vexa a resposta. A forma de crearlas é moi sinxela, temos que ir a engadir unha actividade ou recurso de H5P ou xa vou directamente para forrar tempo e seleccionar guías de Anson. Ampliamos. Temos que poñer o título que queremos que apareza na aula virtual, a pregunta en sí. Aquí vos aparecería a palabra media, porque en media podemos elixir a imaxe ou o vídeo, seleccionar a imaxe do noso ordenador, texto alternativo no caso de que non cargue a imaxe, e despois quedaríanos a solución á cuestión que formulamos na parte superior, e aquí o que queremos que apareza no botón antes de que apareza a resposta. Pois, un premio para averiguar a resposta, ou incluso poderíamos poñer unha pista e despois poñer premio para averiguar. Unha vez que teñamos cubertas todas estas opcións, comprobamos que a lingua de navegación é español, salvamos, guardamos e presentamos. Pregunta. Frase que escribimos para que apareciera en visionado. A resposta.